señoras e señores deputados. Somos conscientes de que a Galicia na que vivimos ten no envellecemento da poboación un factor diferencial. E nós creemos que é importante apostar por unha xunta do benestar que defenda o benestar dos galegos e das galegas. Que é necesario ter en conta cales son as dinámicas sociais e da poboación galega que levan a este país a ter unha poboación máis envellecida, que levan a determinados colectivos a ter máis dificultades e que necesitan dun estado do benestar potente, dun paraugas de protección social que defenda un dos pilares do estado do benestar que é fundamental para a Galicia do presente e que é fundamental para a Galicia do futuro. Sabemos que a pirámide de poboación de Galicia encende todas as alertas. Temos un envellecemento da poboación galega que se pode simplificar con datos sinxelos que todos coñecemos. Máis do 26% dos galegos e galegas teñen máis de 65 anos e o superenvellecemento, o envellecemento de definitiva con taxas de idade todavía maior, representa unha taxa de poboación crecente na nosa pirámide demográfica. Pero, ademais, Galicia é unha comunidade autónoma que ten tamén unha alta taxa de persoas con discapacidade. Segundo a análise de Patronato de Discapacidade baseado en datos do INE, temos en Galicia a taxa de poboación con discapacidade superior ao do conxunto das comunidades autónomas, no entorno dun 11,6% da poboación galega fronte a un datos para o conxunto do Estado que non chegan ao 10% para cidadáns de máis de 6 anos de idade. É, polo tanto, unha situación na que temos que estar pendente dende o Parlamento galego e da que ten que estar pendente o Goberno da Xunta de Galicia e a Consellería de Política Social e a Dirección de Función Pública non están cumprindo axeitadamente co seu deber de defender o benestar dos galegos e das galegas e, para iso, de defender tamén as condicións laborais das traballadoras e dos traballadores que están dependentes da Consellería de Política Social a fronte desa situación. É necesario un novo enfoque e é necesario máis compromiso. E lle queremos dicir hoxe ao Goberno do señor Rueda que, ademais de estar despistado de tantas cuestións, non pode estar despistado en cuestións que son esenciais despois de 13 anos do Goberno do señor Feijóo nos que non houbo avances e nas que neste eido non houbo compromiso. E non pode ser porque estamos falando de que para defender aos nosos maiores, para darlles protección, para atendelos axeitadamente, é necesario dar condicións laborais axeitadas e persoal suficiente a ese colectivo laboral que, dende as residencias e os centros da Consellería de Política Social, atende a maiores e dependentes, que tenden a persoas con discapacidade e que tamén están atendendo, de facto, a persoas con enfermidades psiquiátricas. Falamos de poboación vulnerable, da poboación máis débil, e é, polo tanto, onde máis forza e máis fincapé ten que facer o Goberno do Partido Popular, defendendo condicións laborais dun colectivo profesional que é fundamental para o benestar dos nosos maiores, das persoas con discapacidade e de tantas persoas con enfermidade psiquiátrica. E, polo tanto, presentamos unha iniciativa que pon o foco no que o Goberno da Xunta non fixo despois de 13 anos de gobernos do Partido Popular con Feijóo e dun ano de goberno do señor Rueda. Porque é necesario máis persoal, porque é necesario xerar novos centros que permitan, polo tanto, diferenciar a atención personalizada en centros diferenciados para persoas que teñen dependencia, para persoas con discapacidade e para persoas con enfermidades psiquiátricas. Un trato personalizado, diferencial, distinto para persoas con vulnerabilidade, pero con situacións distintas. E, por tanto, é necesario tamén xerar máis centros. E é necesario mellorar as condicións laborais de todas esas traballadoras que están saindo ás rúas, que se están concentrando en Compostela, en Vigo, en tantos lugares, porque foron olvidadas polo Goberno do Partido Popular. Que mentras houbo avances, por exemplo, nos Sergas, non houbo avances equiparables nas condicións laborais dos centros sociosanitarios dependentes da Consellería de Política Social. E isto, que é algo pendente, temos que facelo. Temos que facelo pola dignidade laboral das traballadoras, que están adicadas con tanto esforzo
día a día nun traballo que é duro no profesional, duro no psicolóxico, duro no persoal, atendendo aos máis débiles, a quenes non se poden valer por sí mesmos para ter unha vida mínimamente digna. Porque é necesario, ademais, de estar dándolles todo o seu respaldo, dar orzamentos, tomar medidas e ter máis persoal. Non é de recibo que estemos nunha situación na que en centros integrados na residencia do Meixoeiro en Vigo exista unha enfermeira pendente de 160 residentes. E agora en verán, polos problemas que hai de vacacións, a situación aínda máis complexa. Son ratios que non son admisibles. Non se pode manter máis esa presión e esa responsabilidade sobre unha profesional de enfermería que é a que ten a responsabilidade sobre 160 residentes na residencia integrada do Meixoeiro en Vigo na actualidade. E iso é unha eiva da Consellería de Política Social e da Dirección Xeral de Función Pública. E non é suficiente a proposta que se está plantexando dende a Xunta a remolque con retraso, que chega ahora despois de toda a presión do colectivo e despois de que teñamos presentado estas iniciativas en sede parlamentaria, porque necesitamos máis alá. Onte mesmo me dicían algunhas destas traballadoras que as respostas que lle dá a Xunta son humillantes, que implican un retroceso, que non implican avances en cuestións como as vacacións ou como a dignidade de poder ter descansos suficientes, ou para cubrir unha eiva e que ata agora, se traballaban domingos ou traballaban en datas sinaladas como o Nadal ou o 1º de ano, non tiñan unha retribución específica complementaria, como está establecido en outros eidos como na sanidade pública. Todo isto que non se fai en Galicia porque non hai un goberno suficiente e temos que cambiálo. E hai que cambiálo porque falamos da dignidade das traballadoras, da dignidade laboral e da dignidade persoal, pero temos que darlle a esas traballadoras tamén a capacidade de ter unha situación laboral digna, porque de iso depende tamén a dignidade das persoas máis vulnerables da nosa sociedade, das persoas dependentes, das persoas con discapacidade, das persoas con enfermidades psiquiátricas que en moitos casos son as máis graves e incluso as de máis difícil atención e tratamento. E é por iso que traemos esta iniciativa na que imos incorporar a emenda de adición que plantexa o BNG na idea de sumar, e nós mesmos poderíamos incorporar tamén máis concreción, pero que lle queremos pedir ao grupo mayoritario e que incorpore tamén todas as concrecións que poidan facer para permitir un avance cun colectivo que ten sido a cenicienta dos servicios sociais, que a Conselleira de Política Social e a Conselleira negouse a recibilas, que a Dirección de Función Pública non lles deu atención e que tiveron que empezar a ter unha movilización incipiente pero creciente, que reuniu xa a centos de traballadoras nas rúas para que vostedes despertaran do letargo no que están metendo o Goberno de Galicia. E lle queremos pedir que se sumen, que aproben unha iniciativa que está redactada en termos constructivos para corrixir un problema que hai na función pública galega e no ámbito da política social e dos centros sanitarios. Que ten, ademais, unha redacción suficientemente amplia para ver como se concreta, pero que o que pedimos é que haxa un plan de incorporación de persoal estable en centros sociosanitarios de política social, que se reúna a conselleira e o director de Función Pública coas traballadoras, que se establezan retribucións específicas axeitadas cando teñen que traballar en domingos, en festivos, en datas tan sinaladas como o Nadal ou o 1º de ano, e que se pode ir un pouco máis alado que quere plantexar a Xunta de Galicia. Que haxe, ademais, un descanso adecuado despois de que traballen durante as noites, cando non se garanten esas condicións en términos análogos a outras traballadoras, por exemplo, no Sergas. Que se busquen unhas vacacións axeitadas para un sector con colectivo e que, ademais, ten un problema nas listas de espera que fain que escapen as profesionais dos centros sociosanitarios cara ao sistema de saúde e que non haxa suficiente cantidade e capacidade e profesionais que poidan ter a estabilidade laboral e continuidade nos seus centros de traballo, porque a mobilidade, a precariedade, debilita os servicios públicos no ámbito sociais.
estar mudando continuamente as traballadoras que van un día aquí e outro día a cubrir baixas é un erro que non lles dá dignidade laboral ás traballadoras e aos traballadores. Falo de traballadoras porque este é un sector especificamente con moitas mulleres e, polo tanto, é tamén un feito en defensa da igualdade, defender esa dignidade laboral. E máisimo, ademais, cando foron traballadoras e traballadores esenciais en tempos de pandemia, cando todos lle demos o máximo recoñecemento cos aplausos, con nosa solidaridade, con noso agradecemento, temos que darlle condicións laborais, temos que darlle dignidade, temos que apostar por unha aproximación salarial que os equipare aos traballadores e traballadoras do Sergas cando as funcións poidan ser equiparables e temos que ampliar a rede de centros sociosanitarios que hai en Galicia. Necesitamos máis prazas para persoas maiores en residencias e persoas dependentes e necesitamos, ademais, un tratamento axeitado para persoas con enfermidades psiquiátricas. Algo que a todos nos ten que poñer en atención de algo que é complexo e que, sin dúbida, é un reto para calquera sociedade avanzada. E, polo tanto, que creemos importante poñer en riba da axenda política deste Parlamento de Galicia algo que é fundamental para a dignidade laboral das traballadoras, pero para o benestar de Galicia, e instamos ao conxunto dos grupos parlamentarios a que se comprometan nesta liña para defender unha xunta do benestar que defenda o benestar dos galegos e das galegas. Moitas grazas.